Son Iván García Campos e vou-vos a ler un relato do libro de relatos Cuestións vitais secretas e agardo que vos guste. Chámase Inversamente proporcional. Eran as 8:30 da noite, cara a finais de setembro. O tempo estaba inusualmente agradable, así que agardamos a Natalia na terraza ollando para o porto. Natalia era a filla de Martín, unha adolescente linda de cara, cabelo negro e curto, ollos escuros e grandes. Os seus pais separáranse había 3 anos e había 2 que Martín e máis eu vivíamos xuntos. Unha vez ao mes facíamos unha cea na nosa casa coa súa filla. Para él era necesario e suficiente. Cando o timbre da porta soou, Martín foi a abrir. Eu fun un pouco máis tarde. Natalia sorriume e tendeume unha man. Levaba nos pulsos varios brazaletes que tinguileaban. A faciana lixeiramente maquillada e a raya dos ollos perfilada. Eu dixen para min: tal vez esta noite sexa unha desas poucas noites tranquilas. Situeime nun segundo plano e fun á cociña. Deixei que falasen das súas cousas. Apoieime na neveira e acendín un cigarro. A primeira calada foi un acto metódico e íntimo que botei ao teito. O resto do cigarro fumeino como se estivese a comer sementes de xirasol, ensimesmada. No salón, Martín e a súa filla falaban dunha película. «Tedes que ir a ver», dicía Natalia a seu pai. «O que?» preguntei eu posando unha bandeixa de langostinos na mesa. «Unha película», contestou Natalia. Mentres comíamos os langostinos, Natalia falou da película. Ao facer os 25 anos, as persoas deixaban de envellecer, e só lle restaba un ano de vida, contou. Pasado ese tempo, morrían dun ataque cardíaco, a menos que mercasen tempo e reenchesen con el os seus reloxes de vida, un reloxo digital luminoso en conta regresiva nos seus antebrazos esquerdos. Martín sorriu e dixo: «Para os que agardan, o tempo é moi lento, mais para os que aman, o tempo é eterno». Natalia finxiu enfadarse e deulle a seu pai unha palmada nun ombro. Eu sorrín. Martín dixo: «Non é miña». «E logo de quen é a frase?», preguntei eu. «Non sei», respondeu Martín, «lina en algures». Mentres pelábamos os langostinos, houbo un silencio. Logo Natalia dixo: «Pois se non sabes dicir de quen é, non a digas, sempre fas o mesmo». Eu volvín sorrir afirmando coa cabeza. «É certo», dixen, «a túa filla ten razón», e houbo outro silencio. Natalia botou un pouco de viño no seu vaso e logo outro pouco no meu. Cando pousou a botella, a miña ollada cruzouse coa súa. A fiestra do comedor alumouse cunha luz exterior. «E podo saber con quen fuches?», preguntou Martín a súa filla. «Con quen fun onde?», gurgutou ela zugando dunha cola de langostinos. «O cine», dixo Martín. Eu pensei en empequenecer voluntariamente, porén sorrín. «Fun cunha amiga», dixo Natalia. Cando xa non quedaban máis langostinos na bandexa, Martín dixo: «E logo que foi do rapaz, ese louro, que traballaba de enxeñeiro na Citroën?» Natalia limpou os dedos co pano de mesa e logo dixo: «Ese rapaz era un fachendoso. Cría que era o home máis guapo do mundo». Eu púxeme de pé e basculei as cascas dos 3 pratos na bandexa. «Todos os homes», dixen, «cren que son o home máis guapo do mundo». E fun outra vez para a cociña. «A min caíame ben o rapaz», contestou Martín. Na cociña sentínme insoportablemente cansa. Fixen un pouco de ruido cos pratos e as tixolas para que cresen que estaba a facer algo verdadeiramente importante. Abrín a billa e deixei correr a auga. Logo abrín e fechei varias veces o mesmo caixón. Finalmente, collín a prata co cordeiro e as patacas e volvín ao salón. No salón, pai e filla rían. «As persoas con sentido de humor teñen menos catarros que aos que non lles ven a graza a nada», dicía Martín. «De quen esa frase?», preguntei eu. «Non o sei», dixo Martín. Natalia volveulle dar a seu pai unha palmada no ombro. Os 3 rimos abertamente. «Teño para min», continuou Martín, «teño para min que é da Asociación Psicosomática dos Estados Unidos». Natalia e eu botámonos a rir, as gargalladas. Repartín o cordeiro e as patacas nos 3 pratos e Martín ergueuse e foi coller outra botella de viño. Natalia cravou a súa ollada na miña. A piques estiven de sorrir. Ceamos en silencio ata que Martín volveu lembrar a película que nos recomendara Natalia. «Así que nesa película o tempo vírase en moeda, non si?», preguntou Martín. «Si», respondeu Natalia, «as horas, os minutos, haberá que ir vela», dixo Martín ollando para min. Eu non contestei. No silencio escoitábanse os 3 coitelos tallando a carne sobre os 3 pratos.
Lembras cando a túa nai te obrigaba a poñer en hora todos os reloxos? Preguntou Martín. Sí, contestou Natalia. Habías ter daquela 8 ou 9 anos, continuou el. 10, dixo Natalia. Todos os sábados pola mañá, a túa nai obrigábate a chamar por teléfono o número ese onde daban a hora exacta para sincronizares todos os reloxos da casa. Lembras? Lembro, sí. Para min era unha gran responsabilidade. Todos os sábados pola mañá, todos, sí. En unha semana xa había reloxos que atrasaban varios minutos. Había tal. Que número de teléfono era? Preguntou Martín. O 093, dixo Natalia. Xusto, corroborou Martín ollando para min. O 093. Eu quixen sorrir, pero nese mesmo intre sentín como se tivese a faciena ríxida. Nunca se sabe, pensei. Natalia seguiu a comer no cordeiro se levantar a ollada do prato. Houbo un silencio mentre rematábamos de cear. Era como se chegásemos a ese punto onde o silencio era outra persoa máis sentada na mesa. Martín preguntoulle a Natalia pola súa nai. Ben, contestou ela, xa sabes, preparando a inauguración da zapatería. É verdade, dixo Martín, dixérasme que abría unha nova. Sí, pero esta está no centro e é meirande que a primeira. Eu recollín os pratos e leveínos á cociña. Martín dixo, alédame moito que te vayan ben as cousas. Cando volvín ao salón, coa sobremesa, Natalia botábase a rir. Alumiñaba cos súas mans fráxiles, as grandes mans de seu pai, e sorría como se estivese satisfeita de si mesma. Eu fiteina como se non a ollase a ela, senón o máis alá. Natalia afastou o disimulo as súas mans das mans do pai, colleu a súa copa de viño e bebeuna dun groucho. A cea estaba moi rica, dixo Natalia cun sorriso. Dillo a teu pai, foi quen a fixo, contestei eu. Fai o favor, Xulia, non empeces, dixo Martín. Pero se non dixen nada, contestei eu. Non é o que dixeches, é o ton, respondeu Martín. Papá, non exaxeres, queres, interveu Natalia. Mentres comíamos o flan caseiro, Natalia comezara a falar co seu pai de informática. Falaban dos últimos programas de deseño para o desenvolvemento de páxinas web. Falaban de procesadores e de programas antivirus, nada que a min me interesase. Natalia traballaba de informática nunha empresa telefónica. Mentres falaba, os seus brazaletes tinguileaban. A cada frase da súa filla, Martín afirmaba coa cabeza e trazaba un sorriso. Non daba ningunha palabra, simplemente movía a cabeza e sorría. Eu ollaba a Natalia en fite, sen preocuparme pola conversa, ata que as nosas olladas se cruzaron outra vez. Acendín outro cigarro e apoiei os cóbados na mesa. Botei o fume e levantei a ollada para mirala. Ela estaba sorríndome. Levas un vestido precioso, díxome. De Missoni, contestei eu, tecido de yacar. Precioso, repetiu ela, dicindo que sí coa cabeza. Martín botouse un chisco cara adiante e dixo, mercámolo en Roma. Nas últimas vacacións. Polo meu aniversario, engadín eu. Natalia fixo un aceno insignificante, pero incomodoume. En realidade a culpa fora miña por mencionar o meu aniversario. 500 euros a broma, dixo Martín sorrindo, choscándolle un ollo a súa filla. Ela sorriu. 550, precisei eu. Martín achegou a súa cara á miña, fregou as miñas costas e deume un bico. A iso me refiro, dixo, ben os vale. Volveu fregarme as costas. Eu sorrín. Natalia puxose de pé e dixo que ía ao baño. Martín e máis eu quedamos sentados na mesa. Mentres fumaba, procurei cismar en algo do que puidésemos falar. No fondo, eu estaba desexando que rematase a visita. Martín dobraba o seu pano de mesa e logo desdobrábao. Dobrouno de varias formas distintas, en 3 formando un rectángulo, en 4 formando un triángulo. Pasaba a man polas dobraduras con forza e logo desdobrabas. Eu baixei os ollos e observei as últimas migallas. Estupendo, dixen para chamar a atención de Martín. El botou un grolo de viño e logo ollou para min. Sorriu. A figura circular da lúa filtrábase tímidamente polas cortinas do salón. Rematei o cigarro e erguínme. Tarda moito, dixo Martín. Eu dixen que sí coa cabeza. Fomos ao sofá e sentámonos. Martín acendeu a televisión e puxo unha canle de vídeos musicais. Sorrín por razóns confusas e erguínme. Rodeei o sofá e volvín á mesa a coller o tabaco. Nesas, Natalia entrou no salón. Alisaba a saia coas mans e logo arranxou o cabelo. Había algo elixible nos seus ollos. Martín ergueu a mirada e ollouna. Meneou a cabeza ao tempo que lle daba un chopo á súa copa. Antes de que puidese preguntar nada, a súa filla sentouse a carón del e puxo unha das súas pernas por riba dunha das pernas robustas do pai. Eu saquei outro cigarro do paquete e fiquei sentada na mesa do comedor, detrás deles. Papaiño, papaiño, és maravilloso, dixo ela. Contigo podo falar de todas as cousas. Claro que sí, dixo el.
Natalia bicouno na meixela e apertoulle a cabeza desortellándolle os cabelos todos. Os seus brazaletes tinguileaban como peixes dourados e as rayas que perfilaban os seus ollos esvaecíanse en cada un dos seus acenos. Papaíño, papaíño, dicía, canto te quero. Colleu a copa de viño do pai e bebeu dela. A miña mirada pousouse un intre en Martín, con curiosidade. O discurso de Natalia foi gañando confianza mentre Martín asentía devagar, sen falar. Eu botei a cinza no cinseiro con auga e deixei o cigarro pousado. Erguínme e fun ao baño. Botei unha ollada xeral polo baño, logo fun ao noso dormitorio, mirei todo, e uns minutos despois volvín ao salón. Pai e filla estaban apertados. Seguramente sou horrible, pero eu púxeme a rir de verdade. Agora sinto remordementos. No fondo, Natalia era unha rapaza con moi boa conducta. Ficamos calados un intre ata que Natalia se puxo de pé. Marcho, dixo. A súa ollada atopouse coa miña. Seu pai acompañouno á porta. Parece que esqueces que é a miña filla, dixo Martín cando xa estábamos os dous sós. Eu non dixen nada. Verdade que esqueces que é a miña filla? Recuncou Martín. Eu non dixen nada. Marchei ao dormitorio e dende alí chamei a Martín. Martín, ven. El acudiu. Abrín o primeiro caixón da cómoda e pregunteille que vi ali. El meteu unha man e sacou varias pezas de encaixe. Bragas, dixo, suxeitadores, bragas e suxeitadores. El agardou unha resposta miña, pero eu de súpeto sentinme moi insegura. Fíxose unha longa pausa. Fáltame unha braga, dixen, e un suxeitador. Que queres dicir? Xa sabes o que quero dicir. Martín torceu a boca. Que non foi ao baño, dixen, veu aquí a poñelos. Martín deu un paso atrás e ficou ollando para o caixón. Que quere dicir iso? Preguntou. Ti que pensas? Dixen eu.